Yo soy Alonso, soy un skater. Eso es más o menos lo que me define. Entre comillas, más que skater, me he montado este centro con ayuda de asociaciones como las que tenemos allá al fondo. Son 3 asociaciones de chavales las que han logrado que estos caballeros nos regalen su tiempo, que es un tiempo importante y que tenéis que saber que hay que valorar. Esta gente trabaja a saco y nos está viniendo aquí a apoyar un poquito para que tengamos más claro de qué va estos próximos 4 años. Para los que no me conocen, ya sabéis que este centro es netamente juvenil. De hecho, no existe ninguno de los partidos políticos capaz de entrar a trabajar en este centro. Este centro única y exclusivamente trabaja con el que se siente, en la mesa de la alcaldía. Este centro solo trabaja con esa mesa. Eso es importante que lo sepáis para que veáis que no hay un partidismo de ningún tipo en los trabajos que realizamos, ¿vale? Ahora os voy a pedir perdón un segundito, me voy a dirigir a ellos que también tengo cosas que decirles. Gracias por estar aquí, por esta oportunidad. Sinceramente creo que estamos haciendo historia. Sinceramente, no sé si será real o no. Que os acerquéis a los jóvenes de esta manera para mí no tiene precio. De verdad que a todos y a cada uno os doy las gracias. No importa quién al final de estas elecciones, quién al final de esta campaña se siente en esa silla. La estación y los chavales estaremos encantados de trabajar con cualquiera de vosotros que ocupe ese puesto, ¿vale? En el caso tal de no ocupar el puesto, también hay asociaciones de voluntarios, hay un montón de movimientos en el que todos podéis participar, campaña, no campaña, principio y final de campaña. Bueno, os voy a explicar un poquito las reglas de lo que vamos a hacer ahora. Es vosotros preguntáis, ellos responden. Todo el que tenga más de 25 años, calladito, no puede opinar, no puede chistar, no puede nada, ¿vale? Aquí los únicos que hablan son ellos y ellos. Tendréis 2 minutos para preguntar, tendréis 1 minuto para preguntar y vosotros tendréis 2 minutos para responder. Agradece que sea conciso, claro, rápido, para aprovechar el tiempo. De todas maneras no se os interrumpirá en ningún momento, solo se os enseñará que se ha pasado el tiempo para que vayáis cerrando la conversación. Se ha repartido una manito color roja y verde. Esto funciona de la siguiente manera. Chicos preguntan, vosotros respondéis, chicos replican y seguidamente todos opinan al respecto de vuestra respuesta. Si les gustó o si no les gustó. Si les gustó la respuesta, ¿qué opinamos? Si respondieron mal, ¿qué opinamos? No tengo más nada que decir, creo que se ve bastante sencillo. Espero que lo disfrutemos. Esto se trata de acercaros a vosotros con ellos y a ellos con vosotros. Por favor, que así sea. Chicos, muchísimas gracias. Os dejo con el siguiente. Yo soy el que aparece ahí al final y dice que vaya a moderar. No tenía pensado hacer nada, porque me vais a poner muy fácil, ¿verdad? Entonces, no voy a hacer absolutamente nada. Seré como unha sombra. Espero non ter que falar absolutamente nada. Vale. O único é, quen vai a empezar? E vamos a facer de unha forma moi sencilla. Dime un número. Empezan eles. E continuamos así. Vos parece? Cando que irades, empezamos. A idea é que darnos 5 minutos para que fagades unha presentación de algunhas ideas ou de algo así, e despois empezaríamos o diálogo con eles. Vale. Bueno, pois, boas tardes, moitas grazas por convidarnos a este debate que sin duda é moi interesante porque é a primeira vez e supoño que igual é a única ocasión que temos durante esta precampaña e campaña electoral de xuntarnos todos os representantes dos partidos políticos que nos imos a presentar as eleccións municipais. Por lo tanto, gracias por ter esta iniciativa, por levala e sacala adiante, non? Bueno, nos estamos aquí, Adán e eu, que son Mar, a candidata de Móvete, en representación de Móvete, que é un movimento veciñal estradense do que participan organizacións políticas como a Nova e Esquerda Unida, pero que a maiores de eso
está aberto a toda a ciudadanía da Estrada que defenda un proxecto de esquerdas para este concello. Creemos que é fundamental en este momento que haxa espacios políticos para que participe toda a xente máis alá das siglas políticas e que realmente queira transformar as cousas. Nos creemos nunha política diferente, tanto na forma como no fondo. Creemos que a política está moi aillada do que son as necesidades da maioría social. Polo tanto, estamos traballando en un programa participativo, falando cos sectores ben representativos da sociedade estradense, para articular toda unha serie de propostas políticas que van a ser o noso compromiso para os próximos 4 anos. Desas propostas políticas hai 4 ideas principales, dúas delas transversales, que son a participación e a transparencia. Nos creemos que a nosa forma de gobernar, a noso punto de vista da política, ten que ser participativo no sentido de que a democracia é algo máis que votar cada 4 anos, é participar de todos aqueles aspectos importantes que se levan a cabo desde un concello. Desde a xestión municipal hai que aplicar diferentes políticas que están relacionadas coa mocidade, cos servicios sociais, con propostas económicas, cos orzamentos, etc. E creemos que cada vez que se aproba desde o Concello unha política pública, a organización, o goberno, ten que escoitar a ese sector afectado para incluílo na elaboración desas propostas políticas que logo serán as que nos condicionen a nosa vida a nivel municipal. A política nos afecta a todos, en que pensemos que é algo aburrido ou que está afastado dos nosos intereses, é todo o contrario. A política é todo. A política é estar aquí hoxe facendo isto. Bueno, levanten eso solo para avisarte, pues. Vale. Bueno, rebato xa, quero decir que a política, aínda que pensamos que non nos afecta continuamente en todo, en todas as cousas. Se vos podedes participar deste espacio para facer as vosas actividades, eso é política. Eso tamén representa a un tipo de política para a mocidade. Se vos non podedes saber se para o ano estaredes aquí, eso tamén vai a depender posiblemente dunha decisión política. Bueno, boas tardes. Primeiramente temos que dar as grazas á organización por convidarnos a este acto. O meu nome é Ofelia Lema, son a candidata por a Estrada Pode para os comicios de maio. Ele é Alejandro Ourei, un dos que veñen acompañando na lista. A estas alturas pensamos que a ningún de vos compre nin é preciso ensinarvos o que é a política. O noso grupo se configurou como unha lista de candidatos que pudesen optar á alcaldía da Estrada e que o fixesen dende o punto de vista de que todo o mundo aportase, independentemente da idade, independentemente da condición social, independentemente de titulacións ou non titulacións, que todo o mundo pudese participar nesa candidatura sumando e facendo forza para cambiar o que nós consideramos que non é unha xestión correcta a nivel municipal. A estas alturas é evidente, como sabredes todos, que na política ben pouco queda que inventar, porque se houbera algo que inventar o teñáramos descoberto, probablemente xa non faría falta que os outros 4 grupos estiveran aquí. Estaríamos nós, sinceramente, picando. Pero non é así. É bo que non sea así. É bo que existan moitos puntos de vista diferentes. É bo que todo o mundo participe. É bo que exista un diálogo e un debate e unha crítica. E desa crítica se debe sumar, desa crítica se deben sacar conclusións e desa crítica se deben sacar solucións. E dentro desa crítica participan todos os sectores, e un deles é o voso. A verdade, falábamos antes, estamos encantados ca participación, ojalá todas as participacións foran así en todos os niveles. Se a participación en porcentaxe nos comicios é tan alta como aquí agora, penso que vai ser a máis grande que vai a ter na Estrada en toda a historia das súas eleccións. Non me vou enrollar moito máis, nós estamos sempre abertos á vosa participación e, desde logo, vimos para saber
cales son as vosas iniciativas a raíz das vosas preguntas, que nos parece interesante para que teñades cabida, como ten que ter todo o mundo, dentro do mundo da política. Primeiro que nada, boa tarde a todas e a todos. Gracias por ternos convidado a este acto, como decía a representación da Estrada Pode. Dende logo é unha iniciativa importante e unha iniciativa quizáis que novedosa, porque a desafección política nestes momentos na sociedade é moi importante. Acompáñame Silvia. Silvia é a representante de xuventudes do noso partido, tanto a nivel da Estrada como a nivel da provincia de Pontevedra. O meu nome é Belén Louzao, vedes todos que representamos o Partido Socialista da Estrada e seguramente esperabades que aquí estivese outra persona, José Antonio Donoelé, o noso candidato, e el se incorporará nos intres a esta reunión por un compromiso que tiña previo. A verdade, pensábamos que isto era un poquinho máis tarde, por un compromiso previo, pois foi imposible chegar, pero incorporarase en breve a esta reunión para contestar ás vosas preguntas. En definitiva, ata daquela, dicirvos e compartir con vos que, xunto con José Antonio, o que presentamos para a Estrada é unha alternativa de goberno que nestas vindeiras municipais a Estrada vai a contar con distintos aspectos. Aquí está representado un elenco de partidos que, hai partidos novos, hai partidos os que xa coñecedes, o noso é un deles. É un partido que ven ofrecendo formas de goberno ao longo do tempo, que ven ofrecendo distintas iniciativas e que ten unha trayectoria detrás. Pero sin ir máis lonxe, este acto eu penso que tamén é importante porque en política non todo está feito, hai moito por facer, hai moito traballo que fixeron posiblemente nosos pais, nosos avós antes, moitos dereitos que se conseguiron, pero tamén hai moito traballo futuro que está por escribir, e no futuro, dende logo, formamos parte todos os que aquí estamos, somos presente, pero tamén somos futuro. E nestas decisións son unhas que son importantes, neste caso en clave local, as eleccións municipais, unhas eleccións de proximidade, donde a maioría de vos seguramente coñecedes a todos ou a parte ou algunha parte moi importante das persoas que nos presentamos nas distintas candidaturas. Todos tedes referencias nosas, todos nos coñecedes dos nosos traballos do día a día. Ocupamos sectores da poboación ou participamos en sectores da poboación distintos dentro das asociacións, ata sectores laborais distintos, pero todos temos un punto en común, que queremos cambiar a Estrada, queremos facer cousas para que mellore o futuro da Estrada. E, dende logo, aí é onde nos atopamos todos. Cada un ofrecemos, seguramente, prioridades distintas. E aí é onde entra o xogo, como se prioriza. Existen uns recursos que son limitados e o que temos que facer é dar alternativas coherentes e sensatas á cidadanía, neste caso a vos como xuventude, e hacia onde van ir esos recursos que saen, en definitiva, do petos de todo e todas nós. Por iso, dende o noso grupo, ofrecemos unhas prioridades, estar do lado da xente. José Antonio Dono, noso candidato, xa estivo, a maioría da xente xa coñece, xa foi alcalde, xa participou na elaboración do traballo durante 4 anos para o Concello da Estrada e o seguimos facendo. E neste futuro que se nos presenta, creemos que é necesario reorientar as prioridades do noso Concello, porque estamos en momentos difíciles, a educación, a sanidade, as infraestructuras. Agora mesmo estamos nun momento difícil, nun momento no que, como dicía, a economía, a situación fai que teñamos que apretar nos bolsillos, sabemos ben todas e todos nós, cando vamos á tenda e temos que mirar o que levamos na carteira, cando queremos comprar uns libros e temos que mirar se temos ou non con que facelo. Por iso, creemos que é necesario establecer unhas prioridades e por aí é por onde nos diferenciamos, neste caso, as distintas opcións e as distintas alternativas. Por iso estamos a vosa disposición para debatir, para confrontar, para aceptar as vosas suxerencias e cales son as prioridades para o noso Concello. Como digo, encantados de estar aquí, agradecendo novamente que nos teñades convidado, quedamos a disposición para atender as vosas preguntas. Bueno, pois, moi boa tarde a todos. Eu son José López Campos, son o candidato do Partido Popular, o presidente local, e en estes momentos o que teño a responsabilidade de xestionar e gobernar xunto con un grupo de concelleiros o Concello da Estrada, presidente da corporación, na que a día de hoxe ten representación o Bloque Nacionalista Galego, que tamén está aquí Magariños, e o Partido Socialista. Somos os 3 partidos que a día de hoxe temos representación política no pleno da corporación municipal, que digamos que é o máximo órgano representativo do que é a decisión soberana do povo cada 4 anos, que é as eleccións, ese proceso electoral que dentro de 34 días pois nos vamos a someter todos, e é o máximo veredicto, é realmente onde os veciños avalan ou non pois as políticas, as decisións, os feitos
de cada partido. Eu coincido con Belén que para nós tamén somos un partido de prioridades. De feito, unha das prioridades é que eu como alcalde hoxe estou aquí, e creo que ese é un aspecto importante e non menor. Eu creo que, ao mellor, outros teñen outras prioridades, nós estamos aquí cos xóvenes, e tiñamos, evidentemente, un día complexo, pero nos interesa moito saber a vosa opinión, nos interesa moito coñecer cal é a vosa visión da realidade que nos toca vivir. Sabemos que gobernar non é fácil. E eu, ademais, este ano teño unha satisfacción especial, e é que o meu impulso, cando eu entrei en política fai agora 12 anos, eu tiña 27 anos, e empecéi a participar nesto na vida política, estaba algo canso de escoitar, sobre todo de un grupo de xente na estrada, criticar que as cousas había que cambialas, e algún o típico que falaba, seguramente, bueno, a mí se me deixa unha semana, isto arreglo eu rapidamente. O típico que sabe ou que pensa que sabe solucionar as cousas. E na vida, a veces non é tan fácil arreglar as cousas. A vida, o primeiro que hai que facer é ter a valentía, dar un paso adiante, someterte a decisións difíciles e asumir responsabilidades. E neste caso, eu, con 27 anos, tomei o paso de participar na vida política, tomei o paso de asumir certas responsabilidades e tomei o paso de participar no que é a sociedade onde eu vivo, o pobo, que é o pobo da estrada e que para min é o máis importante, onde viven a miña muller, onde viven meus fillos, onde vivo a miña familia, onde desarrollo a miña vida prácticamente na súa totalidade e onde me gusta poder ter unha parte activa no seu desarrollo. E por eso eu creo que me sinto bastante satisfeito este ano, porque hai un montón de xente, como vedes aquí, xente nova, que quere dar ese paso, que quere participar. E iso, para unha democracia, iso para un pobo como a Estrada, é extraordinario. Eu creo que o principio é un primeiro paso fundamental para que a xente se dé conta que desde a participación activa, desde a colaboración, desde a implicación, podemos transformar, podemos cambiar as cousas. E aquí está, eu creo que un grupo de persoas, cada un representa unha proposta diferente, pero en definitiva todos temos un objetivo común, cada un o plantexa de unha maneira distinta e cada un ten, desde logo, un enfoque totalmente distinto. Pero é certo que nós entendemos que é complicado cambiar as cousas, xestionar un concello nun momento tan complexo a nivel económico como este difícil, se fan as cousas e a veces un se equivoca, outras veces acerta. En definitiva, eu creo que o fundamental é que vos escoitedes, participades, vos sintades partícipes tamén do vosso povo, do vosso proxecto. Ao final, todo o que se faga nun concello, todo o que se faga na vida pública, tamén unha parte importante para vos, e nese aspecto, eu estou, por suposto, totalmente aberto ás vosas propostas, ás vosas iniciativas, e desde aquí, que temos que sacar en común que, máis que nada, que vos nos escoitedes a vos, que nós vos escoitemos a vos. Son seguramente os que teñas que aportar moitas cousas en toda esta reunión e, desde logo, a inteira disposición. Me acompaña Lucía, que tamén é unha compañeira que leva a parte de xuventude no Concello, e, por suposto, no que poidamos, aquí estamos a vosa inteira disposición para expostarvos todas as preguntas, todas as inquietudes e todas as demandas que teñades. Moitas gracias. Boas tardes a todas e a todos. Grazas por invitarme ao BNG as Andreas Abertas, que é a candidatura que represento eu, a esta iniciativa importante, porque que duda cabe que o capital humano dunha sociedade é a xente máis nova, que a xente máis nova teña interés pola política implica que é unha sociedade que poda avanzar. Eu non sei que decir do que acaban de decir, porque se vos fixades, todos os discursos que se acaban de decir son intercambiables entre sí. Diredes vos, estamos escoitando que non están escoitando a televisión, al final todo o mundo di o mismo, e é verdad. Bueno, a única diferencia, pondría con respecto ao que dixo o señor alcalde, o señor José López, vou dicir Campos, porque outro día me recordaron que tiña un segundo apelido, e é verdad, ten un segundo apelido, José López Campos. Entón, para nós a política non é só someterse a un proceso electoral cada 4 anos, senón que ten que ser sometido ás decisións que se toman por quen goberna habitualmente. Para eso, para nós é moi importante, por exemplo, poner a funcionar o que son os consellos parroquiais, onde se poda escoitar a opinión das parroquias ou os distintos
consellos sectoriais. É a única diferencia que podíamos ter con respecto ao resto dos institutos, que xa digo, son intercambiables. Pero estamos en política municipal e unha das ventaxas que ten a política municipal e as desventaxas tamén, desventaxas para os que somos somos políticos non porque todos o ser humano xunto con outro tipo de simios somos os únicos animais que facemos política, por eso nos distinguimos dos animais dos animais, que somos políticos. Pero digamos que a desventaxa que ten para os que somos representantes de alguna organización política é que na política municipal tens que demostrar no tú a tú, no contacto directo cos teus veciños, o que dis e o que faz. Entón, ainda que os discursos sexan intercambiables, xa hai outro tipo de componentes que hai que demostrar no día a día coherencia no que se pensa e no que se fai. Entón, non vou a seguir dicindo que xa dixeron os demais, porque todos coincidimos neso, entón xa dou paso, dou pé, creo que é o último que pecha esta ronda de intervencións e que pagades as preguntas que é importante. E agora quero avisar ali a Lois que o vexo como levantes algunha roxa, xa te podes esquecer. Ben, agora levantades a mano e facedes preguntas. Y es una pregunta abierta para que responda quien lo desee. ¿Qué política va a gestionar la parcela deportiva? ¿Se buscará la organización para dar cabida a nuevas disciplinas? ¿Qué beneficios creen que podrán aportar de cara a la nueva legislatura en cuanto a la mejora de infraestructura y organización de las actividades? Unha das cousas que ten a Estrada e que son as mellores, unha das mellores características que ten son as instalacións deportivas. Hai moitas instalacións deportivas, son boas, algunhas necesitan acondicionamento, pero con uns poucos cartos son idóneas para practicar non son un tipo de deportes, novos deportes. Entón, desde o noso grupo, a idea é darlle uso a esas instalacións. Hai moita xente aquí, moita xente nova, que se pode apuntar a moitas actividades deportivas. E as escolas municipais son unha moi boa opción. Quere seguir? No, eso, eu creo que desde a nivel municipal se deben de apoiar todas aquelas iniciativas deportivas que xurdan, aproveitando, evidentemente, en primeiro lugar, as instalacións que hai e na medida de que se poida, pois ampliar ou acondicionar, non? Porque moitas está claro que sí que necesitan unha inversión, pero sempre, claro, dentro de uns orzamentos limitados que evidentemente hai que saber xestionar. Bueno, é evidente, como se comentou previamente, que temos unhas instalacións máis que amplas. O tema é como os optimizamos. Imos xa dar por feito que ten que haber unhas melloras, que teñen que adaptarse aos orzamentos e que non todos os deportes teñen cabida ahora mesmo en todas as instalacións. Por lo tanto, o primeiro que hai que facer é ampliar a oferta deportiva. É evidente que o fútbol pode ser o deporte rei, que é un gesto interesante, que o atletismo está claro que ten moitísima significación na Estrada, pero non pode ser que o bádminton teña que ir a Pontevedra, non pode ser que o atletismo teña que ir a correr a Cuntis, a Santiago, onde sexa. A Estrada é un concello con superficie en kilómetros cuadrados de abondo como para ter unha zona onde desarrollar o deporte do atletismo, onde agora hai un clube de pádel. Eu penso que a nivel de ciclismo na Estrada está habendo unha actividade moi grande, se poden facer unhas rutas moi interesantes porque temos espazos naturais suficientes, se desenrolan actividades de bici en todas partes de España, teñen moita notoriedade e a Estrada, precisamente, que conta con espacio como para facelo, pois non o ten. E que en días actividades di moitas outras. Temos unha publicidade máis que suficiente da Rapa das Bestas, levamos anunciando cabalos ata o último rincón do mundo, pero non temos rutas efectivas e homologadas a cabalo pola Estrada. E que en di eso di moitísimo máis. Eu son partidaria de que debería haber un programa de actividades deportivas de todo tipo, unha oferta moi ampla, con todo tipo de actividades,
unha xornada de portas abertas para que todo o mundo poidese probar as distintas actividades deportivas, as distintas disciplinas, e despois, conforme a demanda e o interese, porque ás veces podemos pensar que un deporte nos gusta ou que unha actividade nos gusta hasta que empezamos a practicala ou descoñecemos outra. Entón, deberíamos poder ofertar esas actividades e que todo o mundo poidese valorar tales deseos. Pero, ben, o tema da xuventude, o primeiro que teño que decir, claro, aquí vimos todos aos candidatos agora, os xóvenes, maravilloso. Vámonos a facer de todo. Imos a facervos aquí a maravilla. Bueno, eso non existe. Eso non existe. Eu que vos digo, é que estamos nunha sociedade altamente competitiva e que dediquedes o maior esforzo en formarvos, porque senón pues vamos a ter problemas no futuro. Somos unha sociedade moi complicada e temos que competir, non nos queda outra. Por lo tanto, a mí me gustaría decirvos que isto é unha maravilla e de que nós, desde o Concello, vos vamos a salvar a vida, pero non é mentira, non vos vamos a salvar a vida. Vos tedes que luchar a brazo partido para sacaros adiante. E iso vai a ser así. Por lo que respecta ao deporte, agora se entro na contestación da pregunta. Quedalle 15 segundos. Sí, joder. Ben, nós vamos a facer unha cousa. Fundamentalmente, vamos a facer deporte. Deporte, estamos falando de deporte. Bueno, pois nós o que vamos a facer é, desde logo, gestionar o deporte desde o público. Iso é a primeira cuestión. Nós non vamos a privatizar ningún tipo de asistencia en deportes. Queremos que iso debe facerse desde o público. E como debe facerse desde o público? Pois nós queremos que debe haber unha fundación deportiva na Estrada e que esa fundación debe incorporarse a Fundación Cultural e desde aí xestionar desde o público todas as instalacións que temos. É certo que últimamente pois hai algunhas actividades novas deportivas que fai 4 anos, por exemplo, non existían. Estou falando do fútbol, do gaélico, dos irmandiños, de algunhas outras actividades en hípica ou de algunhas outras actividades de ciclismo que tendrán que incorporarse aí, pero o que me parece absolutamente razonable é que todo isto se faga, primeiro, desde o público, e segundo, que se faga atendendo e tratando por igual a todos os deportes. Eu fui moi criticado durante estes 4 anos por apoiar o deporte, e a verdade é que eu que fui deportista creo fundamentalmente no importante que é os valores deportivos a hora de convivir nunha sociedade como pode ser, neste caso, a Estrada ou calquer outra sociedade. Eu creo que calquer tipo de deporte imprime ou implica unha serie de valores, como pode ser o traballo, a dedicación, a constancia, o esforzo, o traballo en equipo, que ao final son valores que na vida, nun momento máis tarde ou máis cedo, nos van a facer falta para desempeñar un rol, un papel na vida e no noso traballo. Por eso, creo que o Concello, ademais, vos comento unha cuestión que non é menor, o fomento das actividades deportivas é unha responsabilidade exclusiva dos concellos, o sea, dentro do que son as competencias das administracións, unha das competencias exclusivas que temos os concellos é o fomento das actividades deportivas e das instalacións deportivas. Nunca os recursos son suficientes, pero e tamén é certo que a mellor as administracións temos que centrarnos máis naqueles deportes minoritarios. Eu vos dou un dato que quede para a reflexión. Na Estrada, a día de hoxe, hai máis de 20 escolas deportivas municipais funcionando. 20 escolas de iniciativas ou actividades distintas. A semana que ven temos un concurso, unha Copa de Galicia a nivel internacional de saltos, de ximnasia no pabellón, no Coto Ferreiro, que vamos a apoiar a un grupo de ximnastas, de atletas estradenses, que é certo que se teñen que desplazar a outras localidades e que queremos potenciar para que teñan o seu clube e o seu centro de traballo na Estrada.
temos unha cantidad, un abano de actividades deportivas que estamos apoiando o que é a formación deportiva con monitores desde o Concello, e é certo que hai moitas disciplinas, moitas delas as que vos chaman a atención, son disciplinas a mellor máis libres, non tan suxeitas a unha actividade concreta, e si é certo que temos que traballar pouco a pouco na mellora das instalacións. Pero tamén vos digo, a Estrada, a día de hoxe, é un dos sitios máis privilexiados en canto a infraestructuras e instalacións deportivas. Temos que gestionalas ben, temos que utilizalas ben, temos que poñer os deportivos. Aquí sí que vou ser, non vai ser intercambiar o noso discurso. As instalacións que temos na Estrada só valen para practicar tres tipos de deporte: fútbol, baloncesto, balonmano e minifútbol. Non se pode practicar absolutamente ningún outro tipo de actividade deportiva. Aquí temos campeonas españolas de marcha, que teñen que, se queren correr por aquí, correr no medio dos coches. Temos campeóns de badminton, que se practican, teñen unhas instalacións nun pabellón que se montou mal montado. Se vistes por aí alguna competición, en ningún pabellón hai que teña as columnas no medio dividindo as pistas. É un rollo diáfano, non hai nada. Non se pode practicar sin ningún tipo de gimnasia. Hai un club importante de salvamento marítimo que ten que facelo nunha piscina, bueno, por lo menos hacemos. Pero, por exemplo, temos un club de natación sincronizada que teñen que practicar fora. Unha cousa que se podía facer unha piscina de profundidade que compaxinara os traballos que teñen que facer a xente que se ven a formar a cadena de seguridade con esa natación sincronizada sería completamente compatible. A mí, eu sempre poño un exemplo, que eu admiro aos veciños e veciñas da Estrada que nos anos 50 decidiron facer a Baiuca, porque nos anos 50 tuveron unha visión multidisciplinar do que hai que facer as cousas. Fixeron un mini estadio olímpico, porque temos a Baiuca un mini estadio olímpico, que non había daquelas cidades con un estadio así. E na Estrada o deixamos perder. Por que? Porque só hubo unha visión de deporte, que era facer o fútbol. Despois empezou a sumarse balonmano. Tuvemos un equipo importante balonmano, se deixou morrer. Empezaron despois a sumar outros deportes como o fútbol, o baloncesto e o fútbol sala. Pero calquer persona nova que queira practicar deporte ou persona adulta que queira practicar deporte, e xa non digamos personas maiores que queiran practicar deporte, na Estrada non teñen que practicar deporte. Porque non hai un practicar deporte. Solo se xogas a baloncesto, se xogas, por certo, nunhas instalacións nas que chove, que se resbala. Solo se xogas a fútbol, tes garantías absolutas de que podes practicar deporte en calquer punto da Estrada. Se queres practicar calquer outro tipo de deporte, tens que desplazarte do noso campo. Perdón, esquecime das mans, se vos parece, vou preguntar que vos pareceu a súa resposta para que teñan eles un feedback do que pensades. Amóvete, levantades cariñas, digo mans, por favor, pero altas, que se vexan, por favor. ¿Sí? Perdón. A Estrada. Máis altas que non nos ve. ¿Sí? Perdón. Para o PSOE, por favor. ¿Sí? Para o PP. Vale? No. E por o bloque? Preguntaros que vos parece esta Casa da Xuventude, se nos podedes un futuro axudar a que isto siga para diante, porque tal como as cousas vai así. É unha maneira de axudar. Vale, que pensades de nós? O que están planteando a pregunta é o de altavoz. O que están preguntando é que vos parece esta Casa da Xuventude, que plan de futuro hai para ela e como os vedes a participación. Que pensades de ela? Entón, de novo, facemos o mismo, se vos parece. Vamos a ver, nós, como Casa de Xuventude, eu non sei se iso é posible desde o Concello, porque eu teño entendido que quen ten a concesión desta estación é a estradense e voluntariamente cédebola para que o utilicedes, non?
Entonces, como non estamos no Concello, non sabemos si legalmente se pode garantizar que eso siga sendo así ou non. Ahora, no programa de Movete, o que sí está claro que vai a ir é a creación dunha casa da xuventude, donde non sei se pode ser esta ou outra, a nosa idea sería crear unha máis ampla onde poida participar toda a xuventude da Estrada, non solamente como tendes aquí para facer este tipo de actividades, sino incluso outra onde se poida habilitar unha sala con internet para xente que igual non ten ordenador na casa ou que si o ten, pero que apetece utilizar un ordenador nun edificio público, que teña acceso a eso, onde se podan practicar outro tipo de actividades igual, como outro tipo de deportes, incluso con un espacio aberto para facer igual actividades ao aire libre. É dicir, nós estamos buscando, mirando de acondicionar unha casa da xuventude dun edificio bello que poida existir, ou mirar de orzamentar unha casa da xuventude ampla onde poidan participar toda a xente nova da Estrada. Esta está ben, e mentras desde logo non haxa outra, trataremos de garantizar este espazo para vos, pero a idea sempre é pensando en toda a xente, en toda a mocidade que a mellor non practica deportes que si practicades aquí e que poida utilizar esa casa da xuventude máis ampla. Sempre, digo, garantizando isto, pero creando algo máis amplo no que se poida participar toda a xente nova. Independentemente das infraestructuras que entendo que non son as idóneas, pero das que para nós fixestedes un aproveitamento estupendo, eu penso que vai moito máis alá das propias instalacións. Si hai moitos espazos na Estrada que se poden aproveitar para facer unha casa da xuventude ou unha casa da cultura en condicións, pero máis que as instalacións, o que é importante, o que fai funcionar é a actividade propiamente. Eu non sei se coñecedes, supoño que sí, un proxecto que se iniciou en Xixón, no que hai un comité, un grupo de xóvenes que xestionan a política juvenil, a política infantil da cidadanía, de igual xeito que o alcalde, os concelleiros o fan no Concello. Se eso se implementa en política juvenil, entonces sí que se pode desenrolar que unha casa da xuventude, sea esta polos acordos ao que se pudese chegar ou sean outras instalacións, sí pode funcionar, porque a realidade vais a mover co interese da xuventude e se vai a xestionar de acordo ás competencias municipales. Se imbricamos da maneira máis óptima posible que sea a xuventude quen xestione o seu interese e non cunha oficina como foi ao Mix, que igual non saleu todo ben que debería ou non se optimizou todo o que se debería, entón sí que pode funcionar. As iniciativas son boas, sodes vos precisamente os que tendes que xestionar as vosas iniciativas, e é a competencia municipal que debe poñelas en práctica de acordo ás limitacións que poida haber, pero sempre ten que partirse desa base. Se fai así, como ese proxecto de Xixón, por exemplo, no que son os propios xóvenes que xestionan, un equipo de goberno de, creo que son un máximo de 50 persoas, entonces sí, coordinadamente ese tipo de cosas sí que funcionan. Bueno, eu realmente creo nos xóvenes, por eso na miña candidatura pois moitos candidatos xóvenes, moi xóvenes algún, de 20 a 25, 26, 27, 29 anos. Por lo tanto, eles son os que, en definitiva, van a estar en contacto ca xuventud para fazer as políticas de xuventud que creemos que debemos facer. En calquer caso, eu non creo que sea cuestión de infraestructura. E aquí quero decir unha cousa. Nós creemos que hai que, desde o Concello, non fabricar política cultural nin de xuventud, nin de outra cousa, sino apoiar as iniciativas que desde fora teñen os xóvenes ou a cultura. Aquí hai unha cultura na que eu estou absolutamente en contra, e isto digo, sendo habendo sido alcalde 4 anos, pero os que estaban comigo saben que estaba radicalmente en contra, unha cultura endogámica. Entre 4 señores se reparten o pastel da cultura. E con isto podríase decir tamén de outras cousas. Eu tratei de cambiálo e aos 6 meses me din conta de que en minoría non era posible cambiálo. Pero eu creo que desde o Concello que debemos é favorecer a iniciativa dos xóvenes. E se aquí hai isto que hai, pois ten que contar co apoio do Concello.
Independentemente dos edificios, a cultura non se fai con edificios, nin as actividades juveniles se fan con edificios. Os edificios son o último. Primeiro ten que haber iniciativa, primeiro ten que haber unhas persoas que planteen desafíos e despois ten que ser o público, que para min é fundamental a iniciativa pública, que debe apoiar esas iniciativas. Por lo tanto, eu creo que nesta nova legislatura na que vamos a enfrontarnos, nós vamos a ceder a iniciativas, as iniciativas dos xoves, das persoas que se dedican á cultura, as iniciativas en este terreno, e desde o Concello trataremos de apoialas. E trataremos de acabar ca endogamia. Te doy un premio a ti, mañana me lo das tú a mí, pasado se lo doy al otro, presento o libro de non sei quién, mañana presentarme ti o meu. Estas cousas temos que acabar con elas. E, por lo tanto, hai que cederlle a iniciativa, a xente da cultura, a xente que fai cultura. Moi ben, bueno, pois eu difiero, desde a perspectiva que me dan estes 4 anos, eu creo sí que xa hai unha iniciativa, un movimento juvenil importante, con certa intensidade no noso Concello, de forma directa ou indirecta, nos seguimos esa actividade, esa ebullición que hai a nivel social. Eu teño que dicir que a veces nos supera porque a sociedade, os xóvenes, posiblemente cambiedes moito máis rápido do que cambiábades ou do que cambiábamos na miña época, non? Eu tamén tuve 18, 20 anos e viví unha época onde a mellor o cambio era menos inmediato e vos demandades unhas exixencias que a veces as administracións nos poñen o límite para poder ir cubrindo. Pero eu creo que sí temos ese tecido juvenil, ese tecido asociativo, eu creo que hai unha gran participación, de feito non só no ámbito asociativo, sino no ámbito tamén moitas veces xa na colaboración social, con iniciativas que a veces son en beneficio da comunidade. Creo que se está facendo un gran traballo que ven de abaixo para arriba, que sodes vos os promotores desas iniciativas, e eu si creo que despois dese traballo que eu viví durante 4 anos, unha das demandas que existen é ter o teu espacio. Eu creo que todo se representa ao final en ter un espacio propio onde ti podes desempeñar todas as actividades, onde podes poñer en marcha determinados proxectos. Todos necesitamos un espacio e eu creo que a xuventude da Estrada o necesita, igual que o necesitan os nosos maiores ou igual que necesitan os nosos rapaces dentro das posibilidades e das competencias que podemos ter. En ese caso, nós temos un proxecto para os xóvenes da Estrada, temos a idea xa diseñada no programa electoral de negociar cos propietarios actuais do que é a antigua oficina do INEM, o edificio que está na rúa principal, que é propietario dos sindicatos e da patronal, dos empresarios, para negociar con eles a cesión desa infraestructura e convertila nunha nova Casa da Xuventude, nun novo espacio para que todos poidades disfrutar e todos poidades desarrollar as vosas actividades no ámbito das inquietudes que todos tenéis. Está claro que é necesario unha Casa da Xuventude, non só unha Casa da Xuventude, senón tamén un espacio, unha edificación, un recinto onde se poda albergar distintas asociacións culturais, sociais, non só de xente de moza, senón tamén de xente maior, que tamén hai, que parece que aquí hai que ser novo para participar, pero eu quero recordarlle aos que sodes máis novos, os que somos novos, que daqui a uns anos seremos vellos, que tamén necesitemos o espacio, e eu simplemente lanzo unha reflexión. É algo absurdo que estemos nunha estación de autobuses facendo un debate social onde non hai autobuses. Está claro que aquí o que fallou neste país foi unha cuestión de prioridades, porque facer unha estación de autobuses para facer debates, e que a mellor o que habría que facer é unha casa da xuventude, unha casa de actividade social e a estación de autobuses onde está ahora, que é suficiente. Simplemente que neste país se tomaron decisións absurdas durante moito tempo e vai sendo hora de tomar decisións sensatas. Entre ela, darlle espacios a xente para que teña onde reunirse. Ora, gustaría facervos unha pregunta a vos. Escollistes o día para que superamos o frío que fai aquí, é unha encerrona para dicir non hai instalacións, hai que facelas. Está claro que as hai que facer, os que estamos aquí pasando frío, os que non temos que estar por aguantada, estamos pasando mal. Perdón, a
algo que se me esqueceu antes é que tedes dereito a réplica. Entonces, queres replicar algún a todos? ¿Perdón? ¿Se puede explicar? Sí. Si no hubiera una infraestructura, ahora no podríamos estar aquí, por ejemplo, ¿no? Todo esto no se podría haber montado, por lo tanto, como dijo los de Móvil o el BNG, sí que hace falta, bueno, el PP también lo dijo, que hace falta una infraestructura, es muy importante. Otra cosa, el tema de la iniciativa, nosotros hace años que tomamos la iniciativa, yo hace años que patino, que hay que gobernar al PP, al PSOE, al PSOE nuevo, y siempre pasó lo mismo, ¿no? Siempre multas, siempre un ataque hacia los skaters. Nosotros lo único que atacamos fueron a los bancos, o sea, a los bancos de La Plata, y en cambio a nosotros nos venía la policía local, siempre nos han intentado, ya en la época del PP, cuando estaba Campos, quitar los patines. Después muchas veces pasaban los del ayuntamiento, nos decían buenas tardes, buenas noches, y enseguida llegaba la policía local. Entonces la iniciativa no es de ahora, es de hace años. Y si no tenemos infraestructura, a ver dónde nos metemos todos. Yo pienso que es vital la infraestructura y por eso a ver qué solución tenéis para eso. Y nada, esa es la réplica que tenéis. Perfecto. Eu non dixen que as infraestructuras non foran necesarias. Claro que son necesarias e nos plantearemos no noso programa de deportes, que por certo xa está feito, un espacio bosqueiro. O cual non quere decir que eu considere que as infraestructuras son fundamental. E eu que considero fundamental é a iniciativa só. Claro, pero la iniciativa nosotros ya la tomamos hace muchos años. O sea, no es de ahora. Bien. ¿Y por qué ahora sí ya no, por ejemplo, tanta importancia? Quere decir que non. Ben, vou a dicirche unha cousa, eu non sei que iniciativa tomar. Eu desde logo non lle dei direccións, cando fui un alcalde, aos policías, nas que cumplan o seu traballo, non lle dei instruccións precisas para que persigan a nadie. Non sei, é un tema que se me escapa. Eu o que quero que se me entenda, eu creo que o tema de que a policía cumple co seu deber, como eu cumplo con... La policía, a mi entender, está para perseguir a los ladrones, creo yo, y que normalmente se les escapan, pero bueno. Me parece ben que persigan aos ladróns, teñen moito que perseguir. Sobre todo últimamente. Ben, eu non vou entrar no traballo da policía. A ver, a mellor aquí hai que fazer un pouco de pedagogía. A policía fai o que ten que facer. Non fai o que lle digo ao alcalde. E nesto falo tamén por José ou polos meus antecesores. A policía pois ten unha normativa que é común a todas as policías de Galicia e non necesariamente lle digo ao alcalde, oiga, que non anden cos patins nos bancos. Non, eso non é así. Eu quero que se me entenda basicamente o que quixen decir. Eu en contra de infraestructuras, que van, catra máis infraestructuras mellor, que vai a estar en contra de fazer infraestructuras. Eu o que digo é que hai que cambiar certas cuestións. Hai que cambiar que o que dixen antes, a xuventud está na miña candidatura e eles estarán en contacto con vos para que responder ás vosas inquietudes. E creo que o que ten que facer, o que temos que facer desde o público é apoiar as novas iniciativas, tanto de xuventud, como de cultura, como de deporte. Non necesariamente teñen que estar tuteladas desde o Concello. Me explico? Sí, eu simplemente moi breve, non? É decir que coincido, eu creo que se entendín por onde iba a cuestión, é que esta iniciativa, ou a iniciativa da xuventude, que foi o que dixen eu na miña intervención, xa leva moitos anos en ebullición, é certo, se percibeu desde fai máis de 4 anos, desde fai máis de 8, hai un grupo de persoas que se incorporaron con posterioridade, pero é certo que hai un grupo de xente que hoxe está aquí que leva moitos anos demandando, reclamando un espacio propio, non? E eu creo que todos estamos de acordo en que evidentemente as inquietudes
da xuventude se teñen que cubrir, a veces non é fácil, e as infraestructuras son necesarias, a veces é complexo. Eu recordo cando naceu este proxecto, posiblemente todos coincidíamos en que non era o mellor sitio, pero era o único sitio, non? E aí se traballou para intentar poñer en marcha, fixestes un traballo extraordinario. Isto era algo que non é definitivo, e eu creo que, tendo en conta a vosa forza, o voso empuxo, o voso traballo, temos que empezar a pensar, e xa estades nos programas electorais de todos os partidos para pensar en un proxecto de futuro para as actividades xuvenis, non? Que ao final é o que se conseguiu, e se conseguiu gracias ao voso traballo, ao voso esforzo. E os políticos ao final, o dixo Magariños, o dixo Dono, o dixemos todos, o que temos é que recoller as vosas inquietudes e intentar transformalas cada unha a súa maneira, non? E creo que pasades a ocupar unha parte importante dos programas electorais, que iso creo que, en definitiva, tamén vos ten que sentir e facervos sentirvos orgullosos, non? Claro que fixestes. Bueno, o que sí creo que queda claro é que agora sí que ides a ter unha casa de xuventude, ou ben sexa isto ou ben outra, non? Porque gracias a vos, gracias ás vosas iniciativas, conseguistes darlle vida a este espacio, e agora parece ser que todos os partidos que gobernaron hasta ahora e que están gobernando, agora todos caen na conta de que sí que se necesita unha casa da xuventude, pero a realidade é que hasta ahora non a hubo, non? Con respecto ao que practicas de vos, unha dos problemas que ten hasta que non ten plazas grandes, públicas, que se podan utilizar para este tipo de actividades. Unha solución pode ser acondicionar o que se chama a parte de plazas no que é o casco urbano, pero si a zona deportiva debería ter unha zona onde se pudera practicar diversas actividades deportivas entre las a vos. Eu tamén sei o que é que te chama da Policía Municipal a atención, porque vas facendo o teu deporte por único sitio que te permite practicado, porque eu non teño outra maneira de practicado, non podo correr por unha acera, porque entonces acabo de quitar esa saúde máis cara a seguridade social que se corre por unha acera, que é ilegal, non? Entón, abaixo sí que foi unha carencia histórica, porque non foi feita unha chapuza así, improvisación tras improvisación, que se debe facer un poquinho máis planificado. Neste momento, o único sitio que tens aquí o a praza do Concello, non hai outro. Recuperade as mans e de novo dalle feedback arriba. Sí. Para eles, por favor, non se ven as mans, por favor. Vale, gracias. Para eles, por favor. Muy bien, gracias. Para aquí, por favor. No se ven, por favor, ¿podéis levantarlo? Gracias. Para último, por favor. Muy bien. Gracias. Estou involucrado, seguramente que máis dos que estades aí sentados na cultura. A min a estrada é un pouco que me gusta, porque as tradicións, a maioría das tradicións están na aldea, e é un reclamo ao povo. Entón, sempre temos a costumbre de traer todas as tradicións das aldeas ao povo. É dicir, é como se os que vivimos na aldea somos as marionetas dos que viven no povo. Eu, por exemplo, ando no mundo das foliadas, que non sei se sabedes os que é, os que estades aí sentados, serán, o que é unha pandeireta, o que é unha gaita. Que, bueno, últimamente, gracias a que se tende, así que é certo que se potenciou. Por exemplo, a Festa do Salmón é unha festa que de reclamo turístico na estrada. Eu quero que me digades onde está o río na estrada para pescar o salmón. Debe estar na rúa Calvo Sotelo. O salmón haino, pero non hai o río. Entón, quero que me respondades por que non se potencia que a xente do povo da estrada vai ás aldeas a conocer as aldeas, porque son moitos dos que estamos aquí non conocemos a mitad das aldeas que hai no Concello da Estrada. Entón, quero que me digades, que me potenciedes eso. Bueno, pois a ver, eu creo que ainda que sí é certo que casi todas as festas e eventos están centralizados na vila, creo que sí que os actos do rural cada vez teñen máis importancia.
ou polo menos deberíamos de tratar de que así fose, non? É dicir, eu creo que agora se está poñendo bastante de moda o tema este do senderismo, por exemplo, de habilitar as zonas, o sea, por lo menos é unha reclamación que nos levamos no programa de acondicionar as beiras dos ríos para facer rutas de senderismo, incluso tamén están habilitadas, aínda que non se coñecen moito, pero sí que consideramos que hai que potenciar as rutas que hai, as beiras da Casa de Turismo Rural. Todo iso é un reclamo non só para a xente da vila que vai ao rural, sino tamén para outros turistas que poidan vir a coñecer a estrada. Logo, o tema das foliadas, bueno, eu creo que sí, que se deben de potenciar máis tamén para que haxa máis actos na estrada con elas e ao revés. E iso se está facendo xa por parte de algunhas iniciativas, como Xeres de Couso, sabrás, por exemplo, os eventos que hai en Callobre, coa xente de Couso, coa xente de Uzante. Eu creo que cada vez máis a xente da vila participa tamén desos actos, ainda que sí que é evidente que hai que potencialo para que máis xente vaya ao rural e tamén pensando sobre todo na oportunidade que iso pode ser para que xente de fora do Concello da Estrada veña a Estrada e vexa na Estrada como un reclamo turístico pola grandeza do seu rural e da súa cultura basada no rural. É indudable que o costume, o cultural, é o que fai rico precisamente a un cidadán e unha cidadana. Si penso que se debería potenciar máis, que fose o núcleo urbano o que se desplazase máis ao rural para vivir precisamente esas actividades. É dicir, fai pouco falábamos nós da incongruencia de celebrar os Xenerais un domingo e que logo teñan que subir o martes á estrada. Se se celebra o domingo en Couso é máis que suficiente, é o entorno onde se debe ver, onde se debe disfrutar, porque non lembro nunca ir á Rapa das Vestas e que o martes viñera a Rapa a Porta do Sol. Pode ser, pero non me parece razonable. Entón, si é verdad que deberíamos beber moito máis do rural, si é verdad que a estrada é rural, non nos engañemos, é dicir, si temos un núcleo urbano importante, pero a estrada é maioritariamente rural. E si é verdad que deberíamos sentirnos, xa non digo participar, senón sentirnos moito máis orgullosos das nosas costumes, das nosas tradicións, e participar moito máis delas, e non deixar que sexan os de fora, que lamentablemente é así, os que digan que bonito fan os Xenerales, que bonito fan a Rapa, que bonito fan isto, que bonito fan outro, e que nos sintamos que non temos ese orgullo de estradensismo, de decir, isto é meu, e quero participar del, e quero ir, e non só ir, que hai que ir, e que é unha pasada ir á festa de disfraces a Guimarães. Guimarães non lembro que suba ao núcleo da estrada para amosarse, fai ben, debe vivirse ali, eu penso que con todas as costumes e con todas as actividades culturais debe facerse o mismo, debe irse a vivir ao sitio onde é. Moi ben. Eu creo que o 100% das persoas que participan no meu proxecto son nacidos no rural, 100%, incluído o primeiro. E logo creo que a maior, o 90% viven actualmente no rural, por tanto participan absolutamente da vida rural. E eu creo que evidentemente hai que potenciar as actividades no rural. Eu, cando estuve no goberno, ainda que eu non levábamos no meu grupo esa cuestión directamente, pero digamos que a medias, non? E sempre considerei importante o que dixen antes, a potenciación do que xa se está facendo. Estamos falando de Orazo, de Cotomanguelo, estamos falando de Couso, estamos falando de Uzano. A potenciación do que xa se está facendo. Mais que o de que teñan que vir o rural, que me parece lógico. É dicir, o entroido na estrada son os Xenerais, e é lógico que veñan aquí. Independentemente deso, vayamos a Couso ou vayamos a Santeles, non ten que ver. Eu creo que hai que desde o Concello potenciar o que xa existe. E, polo tanto, eu creo que na estrada non é que sean a xente que está comigo, sino todo o mundo. É dicir, na estrada é un pobo xoven que naceu outro día. E o 90% dos que vivimos na estrada, pois nacemos no outro lado. E sentimos perfectamente pois o rural e nos gusta, ademais a mí personalmente moito máis que o urbano, como daqui a Bilbao. E cando estuve, pois tratei de defender ese territorio e penso que para mí o que hai que facer é potenciar o que xa existe
pero sin inventar cousas máis novas. Creo eu que teñamos que facer potenciación de que vayamos ao rural cando todos somos do rural. Bueno, pois a mí tócame discrepar. Eu non podo coincidir en esa lectura, de que sí, coincido en parte co razonamento que facías, pero eu creo que si a estrada ten un valor patrimonial importante, eu creo que está e reside nas 51 parroquias que ten, cada un polas súas características, que é certo, e ti que desde Couso sabes, hai parroquias moito máis dinámicas que outras. Eu non conozco moitas parroquias, o mellor que tiñan o dinamismo, a actividade cultural que ten Couso, ou seguramente a implicación veciñal que hai a hora de desarrollar determinadas iniciativas, pero tamén coñezo iniciativas moi interesantes e donde moitísima xente do urbano vai a disfrutar e visitar, como pode ser o Festival de Folk de Callobre, por exemplo, que é un festival que atrae e é atractivo e a xente disfruta del, ou as actividades que fai en San Xorxe de Bea, o Tamparrantán, que tamén fai unha foliada e funcionan e vai moita xente a estrada a disfrutalas, ou en Matalobos, ou en Berres, ou como comentaba José Antonio Dono, pois en Orazo ou en outros sitios. Eu creo que sí hai esa actividade cultural. O que pasa é que hai parroquias que o mellor teñen máis xente nova ou máis inquietudes, ou que están máis sensibilizadas con eso, e hai outras que o mellor o que se dedican todos os anos é facer un cocido e xuntan toda a parroquia, pero bueno, é o que necesite o que quera xente. Entón, eu creo que é certo que o rural ten moitísima actividade. Temos 51 parroquias, e de 51 seguramente os que estades aquí, pois ao mellor non conocemos, ou non conocedes nin o 20% delas, e hai desde Liripio hasta San Miguel de Barcala, ou desde Horacio e Arnois hasta Montillo. A estrada é extensísima, é grandísima, eu creo que si hai desde logo unha implicación social importante no que é a actividade cultural, e depois o tema de concentrar un casco urbano é unha cuestión de infraestructuras. Se alguén quere facer unha parroquia unha festa que teña un reclamo importante ou quere unha infraestructura como pode ser o teatro principal ou tal, temos as limitacións de que nas parroquias temos as escolas, que durante moitos anos se invertiu diñeiro en elas e se reforzaron, pero non temos un espacio para coller grandes, unhas infraestructuras para coller grandes actividades culturais. Pero eu creo que, sinceramente, eu penso que na estrada está bastante acompasado o que é a actividade no casco urbano do que é a actividade no rural. E, por suposto, que temos que seguir traballando nelas e seguir potenciando. Os minutos son escasos, porque é moito que contestar. Empezando polo que o que dicías ti de traer a actividade ao casco urbano. É absurdo, absolutamente absurdo, que os xerais veñan á estrada. É unha manifestación cultural rural que se está perdendo precisamente polo mero feito de traer a vida. O que se ten que desenvolver onde se desenvolveu sempre, no rural. O Antroido non era só na zona de Ulla, a zona de Vinseiro e por aí tamén había, en outras épocas, había, non exactamente, pero sí había os encontros de xerais. O que pasa que se foi perdendo precisamente por esa cosa de facer artificial unha actividade. Non só facer unha artificial, por exemplo, no caso do Antroido está perdendo o sentido que o Antroido, que é meterse co poder. Neste momento, os generais do Ulla o que se fai parece que se lle fai a loa a quen goberna pola subvención. Eso é absurdo. Outra cuestión, por exemplo, o tema de centralizar toda a actividade cultural no casco urbano. Hai cuestións, como dicía o alcalde, que sí é certo, pero outras se poden levar ao rural, porque tamén pagan impostos como os demais e teñen dereito de visitar. O tema do teatro. Hai teatros en moitas parroquias que están abandonados. Onde nacín eu, en Vinseiro, hai un teatro. Está abandonado. En tempos utilizaba o cura como garaxe. Está ao lado do atre da igrexa. Hai que recuperar esas infraestructuras para levar a actividade que se fai na vila, que se poda facer outro lado, levala. Basicamente, se necesitas unha actividade coberta dun certo tamaño, só temos o teatro principal. Temos un teatro en todas, quer dizer, un teatro con unha fora de 300 butacas. Eso non é viable. Calquera o podemos razonar. Pero sí hai que diversificar moito máis a actividade cultural por todo o concello. Temos un concello moi extenso. Entón, se pode recuperar moita infraestructura que está perdida e levar a actividade ao rural. Xa digo, e repito, o do Antroido. Eso é un absurdo, non ten que ser. E o do Salmón, eu creo que a festa gastronómica sí ten que estar no casco urbano, porque é onde están centralizadas a maioría dos hosteleiros, e a festa do Salmón é unha festa gastronómica. E outra cousa é o concurso, que está completamente abandonado. É desligado por completo do que é a festa gastronómica. O que si ten que estar, onde está, no río. Pero como non se coñece que temos un concurso internacional do salmón, é o problema que ten.
varias respostas. E, bueno, a primeira que me quedei así, que foi con máis que me quedei, foi ca potenciación, por exemplo, dos festivales e as festas, todas que hai nas aldeas. E fai anos, bueno, eu son membro da organización do Festival das Nosas Músicas de Couso, e fai anos a potenciación que se nos deu a noso festival foi xuntarnos cos de Callove e ter o festival á estrada, porque claro, son votos, interesa ter todas as cousas á estrada porque son votos, todos sabemos. Entonces, claro, ese é o que lle chamamos potenciar, é dicir, trelo á estrada, facelo máis grande e conseguir, non. Hai que potenciar as cousas nas aldeas. Se se fan os generais en Couso, en Oca, que empezaron este ano, e todas as vilas da estrada, hai que potencialo ali, non desde aquí na estrada, non, nas aldeas, poñer autobuses para ir ás aldeas, poñer autobuses para ir aos festivales, que neste momento non o hai. E se o hai, é por xente que se implica por recuperar esas cousas que se están perdendo. Más arriba, por favor. Muy bien, gracias. Más arriba, por favor. Gracias. Más arriba. Gracias. Y más arriba, por favor. Gracias. Todos hablasteis de que vuestra prioridad eran los jóvenes y que teníais que crear una casa de juventud, que lo veíais viable, pero nadie ha hablado de nosotros, de lo que vais a hacer con nosotros, de si vamos a recibir apoyo o si... A ver, sempre ten a pregunta. Recibir apoio te refieres a nivel asociación, a nivel para as actividades que estades facendo ou en xeral para todo diversos ámbitos nos que lle afecten a mocidade? A que te refieres exactamente que eso quizá? Nosotros aquí somos, bueno, es una iniciativa en la cual tenemos varias asociaciones y aquí acogemos a todo el mundo. No es cuestión de decir a que solo hacemos un deporte, aquí estamos abiertos a hacer muchísimas cosas. Entonces, nosotros solos no podríamos asimilar todo, por eso necesitaríamos un apoyo por parte de vuestro. Claro, a ver, vamos a ver, por suposto, de feito, o tema este de a idea da Casa da Xuventude, independentemente de que sea aquí ou a nosa proposta iba, independentemente de que se poida manter esta, crear outra maior, é precisamente para habilitar un espacio donde a xente nova poida levar a cabo os seus hobbies ou desenvolver as súas inquietudes con respecto a determinados ámbitos tanto deportivos como culturais de ocio en xeral, non? Entonces, eu creo que eso é un apoio, pero non solamente eso, sino organizar de alguna maneira xunto coa xente moza en que eles foran os responsables do mantemento, que se fixeran cargo da xestión desa Casa da Xuventude, estar á altura das circunstancias e facilitarle o seu desenvolvemento, o sea, na medida que fose necesario, evidentemente. Non solamente falamos de, ala, aquí hai un espacio e agora facedemos o que queirades. Non, evidentemente, eso non. Habrá que desenvolver toda unha política dedicada a xente nova, a mocidade. Unha simple dúbida. Queres saber se o Concello, en caso de que gobernásemos nós, soportaría económicamente este tipo de iniciativas, non? Se aportarían axudas ou... Ben, como vos comentaba antes, nós somos partidarios da autoxestión, é dicir, se vos aglutinades unha serie de asociacións e nomeades unha sorte de comité de xestión na que houvese representantes das asociacións, na que houvese representantes do Concello, nas que fixerades, por exemplo, o mesmo sistema cos plenos do Concello, o fixerades vos, penso que eso sería a mellor maneira de potencialo a nivel de iniciativas. A nivel económico, é evidente que a xuventude
ten un orzamento municipal e ese orzamento debe invertirse precisamente en cousas como estas. Eu non son partidaria de salvar o que é insalvable, nin sei o que se podería facer aquí. Sei que a solución non é mandarvos para a antiga oficina de INEM porque está casi peor que isto. Entonces, non sei que instalación, non o sei, pero estou segura de que ten que haber moitísimas instalacións nas que o Concello se poida meter a arranxalas para favorecer as actividades. Creo que o Concello o que se suele facer neste caso é non apoiar a xente ou apoiar a persoas individuales, senón que o que se fai é apoiar asociacións e actividades. E, por lo tanto, o que debe facer, entendo eu, este grupo que está ahora na estación, e facer un proxecto de actividade anual e presentarlo no Concello, e a maneira de que o Concello, pois, independentemente de que necesitemos unha casa da xuventude ou instalacións para practicar determinados deportes, o que corresponde é que desde a asociación se presente un proxecto anual e o Concello poida financiar dentro das súas posibilidades pois aquelas actividades que vaya a desenrolar a asociación. Eso é o que se fai cos clubes deportivos, cos asociacións culturais e é o que se faría no tema da xuventude. Eu coincido con José Antonio e ademais a experiencia da xestión é así. De feito, a día de hoxe é así. De feito, o que se está facendo con este proxecto, e o saben os promotores do proxecto, e iso foi o que se acordou no seu momento, é que había que intentar autoxestionar, el quería que as persoas participasen, que vos os xóvenes foses creando este espacio por vosos medios, que as vosas posibilidades, e que o Concello, en momentos puntuais, en proxectos, iniciativas anuais, fósemos colaborando, que de feito se está facendo. E eu creo que é unha boa forma de traballar, e o comentaba José Antonio Dono, e eu comparto ao 100%. Eu creo que o Concello ten que estar para estudiar proxectos asociativos en conxunto, iniciativas anuais. A partir de aí, todos os programas, as iniciativas que estades a facer se están, por suposto, organizando por vos e colaborando co Concello da Estrada, e aí nos entendemos que temos que facer ese traballo en conxunto. Nos somos unha parte, os artífices deste tema sodes vos, e o Concello unha parte de colaborador fundamental para que esos proxectos e iniciativas salgan adiante, non? Pero, en todo caso, a iniciativa ten que ser vosa e o Concello ten que ser ese soporte, pois ten que dar, o mellor, organizar esos eventos onde hai que poñer en común, hai que poñer en valor todo o traballo que estás facendo. Coincido con eles co que dicían, de, lógicamente, os proxectos hai que, en función dos proxectos que se presenten, teñen que optar como sodes de veciños e veciñas, exactamente no mesmo dereito que calquera outra veciño e veciña da Estrada e calquera outra asociación. Teñen dereito a participar nas institucións públicas os proxectos que presenten. Non cabe outra, así é a lei. Tendes que acudir a un concurso público, como queramos chamar, unha convocatoria de institución pública, que ten exactamente os mesmos dereitos que calquera outro, que teñen que estar por parte, neste caso do Concello, claras cales son as bases con que concurre calquer cidadano ás subvencións públicas. Entón, tenemos exactamente o mesmo derecho. Decimos ahora, vamos a apoiar, hai que mirar os proxectos concretos. O outro día tamén dicía un vecino, se presentamos unha subvención para apoiar, hai que mirar o proxecto, non chego a decir que sí, porque é moi fácil decir que sí. Primeiro hai que mirar principio de ano, que como se deberían facer as cosas, porque claro, este proxecto que queremos facer, se desenvolver ao todo o ano, e pues, entra dentro da convocatoria de subvención do Concello, que non hai. Votación, digo, máis, por favor. Gracias. Más, por favor. Gracias. Más, por favor. Gracias. Más, por favor.
Gracias. Más, por favor. Explicaredes as contas do Concello? Pues claro. A ver, decíamos antes que un dos principales pilares da noso programa é a participación e outro é a transparencia. Nos creemos que o Concello ten que ser un Concello transparente en todos os sentidos e, por suposto, a nivel orzamentario eso é fundamental. É dicir, consideramos que precisamente por eso é unha das bazas polas que decimos que nos representamos a nova cultura política, porque creemos que a política ten que ser da xente e para a xente. E nese sentido, pois non solamente os orzamentos teñen que ser decididos non polo grupo de goberno solamente, sino tamén polos sectores implicados, sino que ademais logo teñen que ser públicos, non só os orzamentos en sí, sino todas as xestións económicas que fai o Concello. Cando un Concello lle dá unha contratación a unha empresa para facer unha obra ou para prestar un servizo público, se ten que quedar a ollos de todo o mundo, o sea, tense que visualizar por que a esa empresa e non a outra. É dicir, iso é a transparencia que nos reclamamos para a nosa xestión pública. Vou non contestar eu, porque me parece unha pregunta fácil, resposta, que sí, é necesario publicarlos. Hasta hoxe ninguén o fixo. Si o fean, non están actualizados ao día. E me parece básico que hoxe a política haya que ser transparentes e ensinar todos os presupuestos, en que se gasta cada céntimo, cada euro, para onde vai destinado. E eso hasta ahora ningún partido político fixo. E ningún goberno local da Estrada, nadie. Non me vou enrollar, non vou entrar en política, porque é básico. É así. A resposta é sí, hai que facerlo, é obligatorio facerlo. E debería ser obligatorio facerlo. Mira, pediría primero que te quises a pregunta porque non a collín totalmente. Que se chegases á alcaldía, se publicarías as contas do Concello? Ben, creo que as contas do Concello son públicas. Creo, non sei, a mellor que estou eu equivocado. Eu creo que as contas son públicas. Outra cousa é o interés que teñen os ciudadanos en conocer as contas do Concello. Eu aseguro que facemos unha encosta de canto é o presuposto da Estrada global, xa non digo que se meten en inversión, nin en gasto corriente, nin en personal, e probablemente só o 5% da población, o mellor conoce a cifra global do presuposto da Estrada. Por lo tanto, non é tanto eso como o interés que teñen os ciudadanos por conocer o que pasa no seu pueblo. E eu creo que eso sería interesante. Non teño ningún problema en que se publiquen, porque además eso son públicos, salen no boletín. Os presupostos da Estrada son publicados no boletín. Que é o que pasa en determinadas cuestións? Pois incluso os concejales que estamos ali a veces non sabemos, e en eso estou de acordo. Eu creo que se deberían de facer públicas as contratacións que se fan. E, de feito, non é que tampouco sean non públicas, porque eso son contratacións que habitualmente se fan na Xunta de Goberno, por lo tanto, as actas da Xunta de Goberno son públicas, e logo está, quizá, o que menos transparencia ten, pois probablemente sean os decretos da alcaldía, que son os que menos publicidade teñen. E eu creo que sí que se deberían de facer públicos a través da página web do Concello, así como os ingresos dos concelleiros, as propiedades que teñen cando entran, cando salen. Eu incluso creo máis. Eu creo que se debía de auditar a todos os políticos. Eu levo 30 anos, máis ou menos, de concelleiro. Pois eu, por exemplo, me gustaría que a min me fixeran unha auditoría desde que entrei aos 30 e pico anos de concelleiro e cando deixei a actividade política se me fixese unha auditoría do que eu tiña, do que non tiña, do que gañei neste tempo na miña profesión, evidentemente na política, na miña profesión. E eu creo que eso non a min, sino que propoño que se me paga a min e a todos os políticos, E eu creo que eso é así. Nos, en absoluto, estamos en contra da transparencia, pero eu que quería transmitir con isto que dixen é que os ciudadanos tamén se deben de preocupar de informarse, porque a veces pedimos transparencia e logo non nos informamos. Entón, de pouco vale que haya transparencia se despois nadie lee.
Bueno, a mí a experiencia que me dá é certo que todos os orzamentos municipais son públicos, é certo que ademais eu non creo nos movimentos asamblarios, hai partidos aquí que sí, eu non creo que haya que consultarlle todo a todo o mundo todas as veces, eu creo que para eso hai os partidos políticos, hai os procesos electorales, para eso te sometes a directriz máxima que é cada 4 anos os veciños votan e a partir de aí as persoas, os responsables, un partido político con un programa electoral que teñen que intentar cumplir o programa electoral. E se non cumplen os 4 anos para a base. Partindo desa base e partindo desa transparencia, que é total, porque hai unha participación social de todos nas eleccións, partindo deso, todos os procesos, ou a maior parte dos procesos públicos de contratación ou de orzamentos son públicos, teñen acceso ao cidadán. Pasa que son documentos moi farragosos. Nós temos, e o sabe, e José Antonio sabe Magariños tamén, se puxo en marcha un Consello Económico, un reglamento de participación cidadá, onde hai unha serie de participación por parte dos veciños, onde se lle expresa, onde se lle enseñan ou se lle defenden os orzamentos diante dos empresarios, asociacións, sindicatos, e temos comprobado cal é o éxito desa iniciativa. Cero. A xente non participa porque descoñece e é moi farragoso e é moi complexo entrar nun documento de orzamentos que o mellor ten 1000 páxinas, non? E bucear sobre esas liñas, a mellor a veces hasta baixar un nivel de detalle imposible. Eu creo que as liñas básicas do orzamento, o que se inviste en gasto personal, o que se inviste en gasto corrente, o que se inviste en inversións, o que se destina a transferencias a outras administracións, os datos básicos, eu creo que sí, e esos son públicos, coñecidos e recoñecidos por todos os que teñan certas inquietudes de achegarse a eles, e os outros datos, eu creo que a veces non por ter máis información están máis informados, non? En este caso, eu creo que incluso confunden determinados aspectos a xente que queira bucear en un tema tan complexo, non? Así que eu creo que transparencia total, non creo que nadie teña ningún tipo de problema en que se coñeza a xestión dun goberno e, sobre todo, fundamentalmente, eu creo que o máis higiénico e o máis democrático é, sabedes o que? Que cada 4 anos pasamos polas urnas e os veciños deciden se se fixo ben ou se se fixo mal. Esa é a mellor prova que temos e a vamos a ter dentro de unhas días. Sí, como dixo tanto o representante do Partido Socialista, o señor Dono, como o representante do Partido Popular, o señor López, os presupostos son públicos, non só os presupostos, sino tamén os balances, os peches dos anos dos exercicios económicos pasados, e como quedaron as cuentas. A mellor, o que si hai publicitar máis que son públicos e facilitar o acceso a esas contas públicas. Bueno, están nos boletíns oficiais, pero son moi enfarrados. Aí coincido con eles que son moi enfarrados. E a mellor sí que había que, a través dos mecanismos, páginas web que ten o Concello ou calquera outra administración pública, facilitar e publicitar que están aí, e a mellor un resúmenes, porque podo chegar a garantizar que iso é un auténtico lío. E a mellor, o que pasa, bueno, hai que publicitarlos como manda a lei. A mellor habría que publicitarlos dunha maneira máis ao que é o común dos ciudadanos. A maioría dos ciudadanos non temos coñecementos de contabilidade, entón, como non se nos explique o que estamos vendo diante, vamos, flores. Entón, aí sí que hai un fallo a mellor no que é a publicidade de como acceder a esa información. Pero os presupostos, como todas as contas públicas, a palabra, son públicas, que son directas. Réplica? Manos, por favor. Pode replicar outra persoa? Perdón? Pode replicar outra persoa que non... Sí. Respecto ao dos orzamentos, eu tiño entendido que os orzamentos, ti dixeches que os orzamentos, bueno, ti é o Partido Socialista, dixestes que os orzamentos están á vista, o sea, decir que son públicos, pero é que eu tiño entendido que os orzamentos non son o mesmo que as contas. Entón, os orzamentos non son o mesmo que as contas. Eu teño entendido que os orzamentos son os cartos que se invisten nas obras públicas. Son o mesmo que as contas? Vamos a ver. Eu creo que non. Os orzamentos é o que se... Si te podo contestar, os orzamentos é o que se aproba todos os anos. Todos os anos, digamos que é o presupuesto que tes no Concello de ingresos e gastos para xestionar un exercicio económico. Ese é o orzamento municipal. Todos os anos tes obriga de aprobar ese orzamento e decir canto vas a recaudar, canto vas a gastar e como vas a gastar. Bien. Eso, digamos que son os orzamentos, as contas públicas, cada un lle chama unha maneira determinada. Despois, hai o que se chaman os proxectos de inversión, que é unha parte dos orzamentos levan o capítulo de inversións, que é onde ti vas a invertir
digamos, o que non vas a gastar en personal, o que non vas a gastar en pagar a luz, en pagar o gasto corrente de día a día, as ferramentas que necesitan as brigadas de obra, ou todo tal, o que che queda libre, destino a inversión. A inversión é facer unha carretera, ou facer unha obra en unha parroquia, ou que sea. Eso é unha parte que está dentro do proxecto de inversións, do orzamento. Pero digamos que o orzamento, contas e tal, ven sendo o mismo, e é un manual que é aprobado no pleno, que é publicado no boletín da provincia, que é publicado en todos os periódicos, Faro de Vigo, o de Galicia, fai un resumen exhaustivo todos os anos do que son esas contas e che dan unha imaxe do que é o Concello. Quero entrar en detalle deso, por activar, bueno, Magariño sabe os dolores de cabeza que temos cada vez que hai debate de orzamentos, que a veces ni nos aclaramos nós de por onde vamos tiros é moi complicado. E realmente eu non creo que poñer eso a disposición dos veciños aporte un contido para poder sacar unha conclusión. Eu creo que non sería razonable ni sería productivo. Sí, a mí parece moi fácil dicir que os orzamentos son difíciles, se publican no boletín oficial e que é mellor non miralos porque total, non vamos a entender, é mellor fiarse de nós que somos os políticos e como somos tan legales e somos, nestes últimos anos demostramos a nosa honestidade, pois non. Se é farragoso, hai no que dixerir, explicarle a xente. A que se dedica este? Pois a concursos, cantos se deron as empresas, soldos, estes soldos mensuales, e a que se dedica? A ver, canto se gastou este ano e canto outro. Non vale decir, nada, é que isto é nada, aquí hai un presuposto, sale un boletín e despois nada, dan as contas e despois hai sorpresas. E se houver algunha auditoría, igual había outra sorpresa máis. Se é farragoso, hai no que dixerir para a xente, porque ninguén está obrigado a ter coñecementos de contabilidade. Me parece especialmente significativo que cada vez que empezamos a falar de cartos aquí os tres equipos que están no goberno se poñan de acordo para concordar na mesma resposta. Me parece significativo. Me parece especialmente significativo que eu si fun a pedir os orzamentos ao Concello dentro do 2006 e se me remitiu unha carta escueta ao BOE que os busque. Non teño problema en buscalos, pero entendo que o Concello ten que ter esa información desde o 2006 hasta agora para facer unha comparativa. Me parece especialmente significativo que por segunda vez, dende que entrei a participar en política, dentro do Concello se me di que igual alguén non está preparado para asumir, valorar ou analizar algo, neste caso os presupostos. Doutra volta foi outro tema, pero tiña tamén que ver con motivos económicos. Así que, pola nosa banda, si se deben facer públicos, de feito nós votamos en falta que na web do Concello non se poda visibilizar eso e non haxa transparencia. Eu me pregunto que hai que ocultar para non telo na web do Concello, por exemplo. É dicir, como podes observar se o Concello non está facendo algo ben, se está adxudicando mellor certos beneficios a alguén en concreto, se non o estás vendo, por exemplo. Seguimos falando do presuposto, como que vexo, non? Bueno, parece ser que os que coincidimos e os que tuvemos responsabilidades de goberno do Concello, os que administramos públicos, todos que sabemos responsables da toma de decisións. É evidente que isto non é o goberno de España, nin eu teño que defender aquí a ninguén, nin vou a defendelo, nin nada deso. Pero repito, eu desde logo que mentras fun alcalde non se lle negou a nadie información del Ejecutivo. Absolutamente ningún. Que hai que ser economista ou contable, non hai que ser nada. Eu fai 30 anos que estaba no Concello e fixen debates de presupostos, que non son contables, que son de ciencias, pero non de números. E fixen debates de presupostos, porque os presupostos non é só saber o que hai, o que non, bueno, pois hai unha filosofía nos presupostos, pois hai gobernos que gastan máis en educación, hai gobernos que gastan máis en cestas, hai gobernos que gastan máis en emprego, hai gobernos que gastan máis en promoción económica, e cada un fai a política que estima un político. Eu que si non estou de acordo é dicir que é pedir transparencia cando non se conoce ni siquiera o que si é transparente. Eu estou de acordo que hai toda a transparencia posible, toda, total e absoluta. E eu, se alguén quere, eu teño as actas das xuntas de goberno, teño as actas dos plenos, e se alguén quere consultalas, non teño inconveniente ningún en deixarlas. O que pasa é que, bueno, a veces pedimos transparencia e non sabemos, é dicir, non conocemos o que si é transparente. Eu, por favor, se me permite un segundo, Magariños, por alusións ao tema de antes,
Claro, si non hai problema. Simplemente de forma moi breve, e indo un pouco ao que comentábamos Antonio ahora, non? O debate de orzamentos é transparente porque se entra a debatir os grupos políticos que temos representación porque así o decidiu o povo, e eu nunca vin a ningún representante dos que agora queren participar en política presenciando o debate de orzamentos, por exemplo, que é público e onde se debate e onde se fala dos orzamentos e no máximo órgano de representación que é o pleno do Concello da Estrada. Nunca vin se tanta inquietude tiñan e tanto queren participar, pois tiñan unha oportunidade extraordinaria de haber participado en un foro fantástico onde ademais incluso despois hasta poden preguntar, porque hai un reglamento de participación cidadana que permite que a xente que vaya que poida participar en ese debate. Entonces, está claro que cando un ten que empezar a tomar decisións é cando normalmente queda en evidencia, non? E queda en evidencia o que di, o que fai. E me parece que aquí unha cousa, aquí hai partidos que tiveron responsabilidade de executar, xestionar e aprobar orzamentos, e hai outros que, que veñen cunha filosofía e cunha idea que, está moi ben seguramente nas tertulias, pero cando hai que leválo á realidade é bastante máis complicado. Evidentemente que coincido cos... Non entendo esa crítica que se diga que coincide con o grupo, evidente, así marca a lei que teñen que ser públicos. O único que non coincido, ao mellor en matices, é o que dicía que tiña que estar máis claro nun lenguaxe máis do común colgado na página web. Pero no resto, evidentemente que vou a coincidir con eles porque é que marca a lei, obliga a lei a coincidir, é que non hai outra maneira, teño que coincidir con eles a nariz. O que pasa que, non sei, a mellor de 2 anos para aquí, pero de 20 e pico anos que eu levo participando en política, sempre foi así. E sempre foi engorroso e sempre se botou en falta, sobre todo desde que temos as novas tecnoloxías de información, que toda esa documentación non este máis nun lenguaxe común, pero, a veces se peca na administración pública de exceso de complicación de lenguaxe cando non tiña por que ser así. Estaba contemplada 30 segundos. Sí, mira, eu sí que fui a ver os orzamentos que están publicados ahora no Concello, xa se rematou o plazo, non? E entonces para contarvos, en realidad os orzamentos do Concello son, por un lado, gastos e por outro lado, ingresos. Ingresos e gastos. En realidad é moi fácil de entendelo se realmente estuveran ben clarificados, se estuveran ben detallados. Por exemplo, Fundación da Cultura, e que non me acordo ahora mismo os cartos que se lle destinaron o ano pasado, pero foron, non vou a decir unha cifra porque igual me equivoco e quero ser xusta, pero era unha barbaridade, punto, sin detallar. Entonces, esa é a transparencia? Pois non, esa non é transparencia. Transparencia sería partida, imaginadevos, 50.000 euros e detallar en que son esos 50.000 euros, non? Porque senón que, veña, tal, aí. E así con todo. O sea que, en fin, hai moito que avanzar. Tengo para explicar de parar a 7. Para explicarlo, pero para explicar o que é a Fundación, para que todos sepamos o que hai. A Fundación, eu lamento que a voceira de Anova non coñeza algo no que pretende entrar, pero que unha fundación é un organismo que ten un padroado o que lle ten que dar as explicacións oportunas. A Fundación ten o seu orzamento e, por lo tanto, é o padroado que ten que resolver e delimitar onde van esos gastos. Non é o Concello. O Concello fai igual que se lle damos unha transferencia aos xóvenes para actividades culturais, pode ir detallado no orzamento. É imposible. É unha cuestión de política orzamentaria. Era importante que, antes de falar de determinados temas, éramos a verlo, porque o resto dos detalles, sí, por lei, obligatoriamente no orzamento están expresamente detallados. Por eso, a veces é excesivamente farragoso o tema del poder público. Y creo que tedes a imagen de que son un gran dictador. Entonces, dixéronme que a 7 sí. O único que vou plantear é, me dixeron que a 7 tiña que rematar. Entonces, eu vou parar a 7. A que dar vos as gracias. E quero trasladar unha cousa a eles que vedes como son. Eu teño nas aulas. Teño os que teñen de 20 e de 18 anos para arriba. Son xente moi interesante. Nada máis. Gracias. Un segundito, quería darle la palabra a... Me acaban de recordar unha cousa importante. Perdón, votación, por favor. Para eles, por favor. Gracias. Para eles, por favor. Gracias.
Para él, por favor. Para él, por favor. Para él, por favor. Gracias. Chicos, muchísimas gracias, la verdad. Creo que esto es la democracia. Muchos habéis preguntado cosas muy productivas, muchos habéis preguntado alguna que otra locura. Eso es la democracia a la que estos señores que vosotros elegís tienen la obligación de responderos. A vosotros, por favor, muchísimas gracias por haberse tomado el tiempo de estar con ellos, que son para mí lo más importante del futuro de este pueblo. Este pueblo me acogió a mí hace 8 años y los primeros que me vinieron al cuello fueron muchos de ellos. Son ellos mis jefes, no vosotros. Aún así, os doy las gracias por estar aquí.